Ola, son Alex, do IES de Cacheiras, e a miña palabra pro dicionario galego da Líder é andrómena. Andrómena é aquilo que un discorre para enganar ou despistar a alguén. Tamén é unha cousa extraña ou sorprendente. E non Entroido aínda se ven unhas cantas. Fala que fala, fala galego. Descubrindo palabras que teñen que ver coa nosa lingua. Nos, non, os alumnos e alumnas que están participando nesta segunda edición de Fala que Fala, que xa chegou o Ecuador, e que, bueno, pois, ven moi ben, deixame moi ben introducir o seguinte convidado, que forma parte, evidentemente, da defensa, da loita, da dinamización do galego no día a día, dende o seu cargo, que é o secretario xeral da Lingua, Valentín García. Moi bo día, benvido. Hola, moi bo día, Álvaro. Como comeza este día? A xenda apretada ou que? Pois sí, a xenda está case sempre apretada, pero bueno, non, hoxe tampouco é especialmente, pero aproveitamos para facer traballo de despacho e para facer traballo de comunicación, como aquí en Radio Líder, que sempre nos botades unha man a hora de difundir as novidades da lingua galega. Mira, coloquios, charlas, o que bote unha ollada ao día a día de Valentín, da Secretaría Xeral da Lingua, coloquios, charlas, presentacións, foros, regueifas, premios de YouTube tamén, aqueles que promoven distintas disciplinas tecnolóxicas, pero co galego, música, concertos, revistas, o Fala que Fala, vamos, que o galego une moi diverso. O galego, como calquera lingua, é un ámbito moi transversal a hora de traballar con el, desde calquera órgano de goberno, máis aínda se é a Secretaría Xeral da Lingua, que especificamente nos dedicamos a promover e a potenciar o uso do galego. Entón, hai que estar sempre atentos a todas as áreas da sociedade onde se pode promover, e por iso é tan fermoso tamén o meu traballo, non? É tan entretido, e ten tamén uns horarios bastante amplos, porque hai que estar co galego, pois iso, nos medios de comunicación, nos centros de ensino, por darche unha idea, pois a semana que ven teremos unha reunión cos altos mandos das forzas de Corpo de Seguridade do Estado en Galicia, non? Pois hai que estar coa Policía Nacional, coa Garda Civil, cos sanitarios, cos nenos e cas nenas, fundamental, coa xente das tecnoloxías, cos de distintas confesións religiosas. O feito de traballar en lingua, unha das cousas preciosas que ten é que che dá unha capacidade de relación e de estar en moitísimos ámbitos distintos, como debe ser, en calquera deles hai que protexer e promover o noso idioma, obviamente con estrategias distintas, con técnicas distintas, pero iso a mí sempre me gustou moito, non? Todos que traballamos en sociolingüística, pois é a parte seguramente máis apaixonante do noso traballo. Mencionaba a religión, hai pouco tempo se presentaron unhas oficinas de traducción ao galego un pouco vinculado á religión, non? Pois sí, efectivamente, a confesión das testemunhas de Xehová, que abriron un centro tecnolóxicamente avanzadísimo, un centro remoto de traducción, pois no Milladoiro. Ali estivemos na súa inauguración, fomos amablemente convidados polos seus directivos, e estiveronos ensinando tanto a mí como a Blas, o alcalde de Ames, como a representantes da Real Academia Galega e de outras institucións, tamén da presidencia da Xunta, da Consellería da Presidencia, pois como funciona, non? Unha entidade de natureza confesional e religiosa, como digo, as testemunhas de Xehová, que traducen a todas as linguas do mundo, e máis concretamente o galego, moitas veces incluso tendo en conta as variedades dialectais do galego, dependendo a que zona queiran mandar os seus textos, dunha forma pois moi moderna, e non só traducir, doblan os seus produtos audiovisuais, dende debuxos animados por nenos a documentais, a películas que teñen para o seu colectivo, que son máis de 5.000 persoas en Galicia, pero non só xa para Galicia, senón para moitos outros lugares. Tivemos a fortuna de poder ver de primeira man como vai funcionar ese centro de traducción remota. Ten introducción ao galego, porque non é que sexa moi asiduo eu a adentrarme nas Eucaristías, pero
penso así en veces recentes que o galego, os párrocos, os curas, polo menos nas parroquias, non sei, nas cidades, utilizan o galego agora do sermón e demais, non? A ver, depende moito, Depende moito, sí. da atitude de Sí. cada un dos párrocos ou dos oficiantes de cada religión ou de cada ceremonia, non? Pero sí é certo que, sobre todo as xeracións máis novas, pois, evidentemente, teñen máis competencia. Nós fixemos un esforzo bastante grande en traducir, por exemplo, sacar unha nova edición da Biblia en galego, coa editorial Sept de Vigo, de facer o misal romano o galego para que poidan utilizar os gregos. Outras, estamos tamén con textos da Igrexa Evangélica en Galicia. En todo caso, podes atopar todo este material en formato digital no noso portal lingua.gal, nun apartado que se chama Textos Litúrxicos, e aí atendemos, por suposto, a todas as confesións religiosas que queren poñer unha ligazón ou que queiran dispoñer deses textos que son moi importantes tamén na nosa sociedade, porque os oficios religiosos teñen unha gran afluencia todo ao longo do noso territorio e tamén na Galicia exterior, non é moi importante que calquera crego, calquera catequista, calquera outro operador, digamos, litúrxico, pois poida ter a súa disposición textos para copiar, pegar e utilizar. Bueno, empezamos pola religión e imos falar sempre que ven Valentín García, o secretario xeral da Lingua, falamos que a cultura utiliza a lingua galega para comunicar, para crear, para tanto no cinema como na música, en fin, na literatura e demais. E tamén esa tecnoloxía que se busca, pois estar presente o galego, que Siri nos poda falar en galego, que Google nos poda a inteligencia artificial, estáse traballando. Por un lado, non depende tanto da institución, senón da vontade dos creadores de empregar o galego, que hai unha efervescencia, pero sí o traballo para que a tecnoloxía non quede atrás o galego, non? Sí, Esquecido. Eso é fundamental. Agora mesmo é, digamos que unha das tecnoloxías de vanguarda que van xenerar entornos de voz que nos vamos mover nos próximos anos. É fundamental que o galego este aí, non? Todo o que aí a inteligencia artificial ou falar cas máquinas, que as máquinas non van a falar a nós, e iso o galego ten que estar ao mesmo nivel, na mesma capacidade de oportunidade que as grandes linguas do mundo, non? Moi pronto vas a acabar os teclados, seguramente as pantallas táctiles tamén. Eu sempre poño o mesmo exemplo, non? Imos falar coa lavadora e a lavadora vai nos contestar. Entón, poder facelo en galego. Poder facelo en galego, efectivamente, non? Estamos avanzando moito, verdade, porque o feito de que a tecnoloxía que estamos empregando, pois, lévanos, por decirlo así de unha forma moi rápida, que as máquinas aprendan, cantos máis usuarios teñamos, e isto é moi importante, cando fagamos búsquedas en calquera buscador de internet, cando utilicemos a inteligencia artificial, cando fagamos preguntas a Siri, a Alexa, a calquera outro automatismo que nos conteste, é moi importante falar en galego. E por que é tan importante facelo en galego? Porque as máquinas, os algoritmos, danse conta en que lingua estamos falando e miden todo en nivel de usuarios. Entón, cantos máis preguntas, cantos máis secuencias, como lle chaman eles, o que os lingüistas lle chamamos sintagmas, eles codifiquen en lingua galega, máis como que máis rexistran a utilidade do galego, claro, digamos, ou máis se elevan o índice de utilidade do galego, e iso é moi importante. Por iso insistimos tanto. Cada vez que fagamos unha búsqueda, cada vez que preguntemos, facelo en galego. Por qué? Porque as máquinas estánse dando conta de en que lle estás preguntando. E canto máis utilicemos o galego con as máquinas, elas máis aprenden o galego. E entón, toda esta interacción con elas vai nos axudar a que o galego sexa unha lingua máis normal dentro das tecnoloxías. O GPS do coche. Que por exemplo, pode ser en galego, non? Que xa a dereita, a esquerda, con xa algún hai que utiliza o galego, sí. Vale. Aí, non sei se podo facer publicidade, pero hai un que se chama Waze, vale. W-A-Z-E, que é un GPS que utiliza o galego. W-A-Z-E. Vale. Sí.
Ese ten a opción. Ese ten a opción de galego, Pois funciona mira, totalmente en galego, non? Xa ten instalada, así me gusta. Ten instalado aquí Non no é para móvil, menos. para que non me esqueza, sí, claro. E sí que che dá opción en galego Vaite guiando en galego. Pero bueno, cada vez hai máis aplicacións. Mira, a raíz do proxecto nós telen aberto xa as nosas bases, os nosos fondos de voz, pois a verdade é que está aparecendo aplicacións que obviamente pertencen a multinacionais, que pertencen a que non confesan, digamos, de onde quitaron estas bases, aínda que é perfectamente legítimo, porque, como digo, esa é a finalidade última do noso proxecto é que precisamente a empresa, o mundo das tecnoloxías, se nutra desas bases que nós creamos para poder aplicalas nos seus produtos comerciais, non? Bueno, vou dar un dato que non contei moito en público, pero que nos enteramos hai un mes máis ou menos, non? Que Tinder ten a opción xa de poder interactuar en galego. Tamén. Entón, nós sospeitamos, non temos a certeza. Non, ese uno non teño no móvil, non xo podo asegurar, non? Pero ten opción de interactuar. Ten opción de galego. De onde saen todas estas novidades? Pois, claro, saen de que para estas plataformas agora é moi fácil, a partir do proxecto nos, de traer toda esa información e todo o que temos aí para montar a súa versión en galego, non? Claro. Iso é unha das cousas que promovemos. Porque o proxecto nos é que a tecnoloxía pase polo galego. Evidentemente, o proxecto nos o que fai é poñer a disposición das empresas tecnolóxicas, bueno, unha das cousas que fai é poñer a disposición das empresas tecnolóxicas eses fondos, a doazón de voz que miles e miles de galegos fixemos durante moito tempo, para que eles poidan leválo ás súas aplicacións, sexa, pois iso, un tontón, sexa un software para unha aplicación determinada, para unha máquina, para un coche, para o que sexa, non? Telo de forma libre para que as empresas que o fan, primeiro, non lle sexa custoso, e que tecnolóxicamente sexa moi fácil poñer a opción de galego, que é o que nós buscamos. Pois quedadito, Tinder, Waze e moitas ferramentas que irán chegando co tempo. Para aqueles que chegan a Galicia e queren non só vivir con nós, traballar con nós e facer vida con nós, e os neofalantes e demais, ou aqueles que queren mellorar o galego, eses exames que de xeito oficial certifican o estudio da lingua galega en Galicia e fora de Galicia. Sí, foi un avance moi importante que fixemos recentemente. Xa foi un avance moi importante cando no seu momento puxemos todo o proceso formativo dos cursos CELGA en liña, de forma que calquera poda estudiar galego dunha forma titorizada, o sea, con profesor, con clases regradas, desde calquera parte do mundo. Pero este ano pasado, a finais do 2025, fixemos algo, eu creo que moi importante no coñecemento do galego e no avance das tecnoloxías xa no marco da propia Xunta de Galicia, pois a Xunta de Galicia foi as primeiras probas que fixo a distancia. Isto que quere decir? Que nós podemos examinar xa a unha persoa que este en Bos Aires ou que este a Suiza ou que este en calquera punto dunha latitude e se supera a proba, dámoslle un certificado oficial de coñecemento e de competencias. Isto é a primeira vez que sucede e é froito tamén dun traballo moi serio feito entre a Secretaría Xeral da Lingua, pero tamén, e aquí que teño que agradecer o esforzo feito por Antega, pola Axencia de Modernización de Galicia, para desenvolver a tecnoloxía precisa para facer isto con garantías, non? É dicir que sí, que examinaron xa a 100 persoas nun proxecto piloto, a 100 persoas en moitas partes distintas do mundo, que xa non tiveron que vir a Santiago, nin a Madrid, nin a Ponferrada, nin os distintos lugares onde se fan estas probas de forma presencial, senón que se examinaron desde os seus lugares dos lugares onde residen e, evidentemente, dependendo de se superaron a proba ou non, pois teñen ese certificado CELGA o que nos leva a completar pois ese dereito, esas facilidades que damos para acreditar o coñecemento da nosa lingua independentemente do lugar onde vivas, onde esteas. Como vai ese plan xeral de normalización lingüística que é un pouco o marco político onde movernos, unha ferramenta necesaria? Pois o plan xeral está en proceso de elaboración, as comisións xa están rematando, digamos, ou ultimando xa as súas propostas, xa a área técnica está, digamos que armonizando todos eses contidos elaborando ese primeiro documento de plan e logo entrará o plan nesa fase de negociación política, non? Onde nos gustaría pois que todas as forzas con representación no arco parlamentario pois que o apoyase, non? Nese sentido xa o conselleiro ten dito, distintos membros do goberno en repetidas ocasións que a
man está tendida para negociar un documento que igual que o que se aprobou no ano 2004, hai xa máis de 20 anos, pois que teña unanimidade tamén das forzas políticas. Sería importantísimo para que saia un documento con forza, un documento consensuado entre todas as sensibilidades políticas. Eso é o ideal. Porque a lingua é cousa de todos, non debe estar suxeita a disputa política partidaria diaria. Obviamente facemos política lingüística, a política lingüística pode ser entendida de moi distintas maneiras, pode ser elaborada desde moi distintos ámbitos, verdades, dependendo tamén pois, das ideoloxías e dos matices que cada un queira meterlle. Pero a promoción da lingua é única, non? Ter unha lingua con forza para que na sociedade gañar neofalantes, gañar xente que se aproxime á lingua por primeira vez, pois é algo moi importante. Para iso a unanimidade política axudaría moito. Sen dúbida. Xa por último, antes de que marche continúe coa xenda, acaba de xurar hai pouco tempo que unha vez ao ano mínimo vostede vai comer o cocido. Sí, bueno. Foi comendador, dice, non? Comendador, sí, da orde do cocido. Da orde do cocido. Eu cocido gustame tanto que é un xuramento moi fácil de prestar para min, porque non che exaxero nada. Este ano non os apuntei, pero seguramente o ano que ven igual fago como o meu amigo Román, o conselleiro de Educación, que apuntar os cocidos todos que compro, pero non sei, ao mellor non che exaxero nada se levo máis de 20. 20 cocidos? Sí, porque, bueno, a ver, é como todo, unha vez que te metes no ambiente, pois xa te chama para moitos máis. E a verdade é que é un plato exquisito, moi galego, ainda por riba, pois que, bueno, vimos de zonas onde o cocido é unha comida moi habitual, pois non nos costa tantísimo traballo, non? Ao contrario, é unha comida tamén para compartir, para socializar, e que identifica a Galicia a moitísimas partes do mundo, e polo tanto foi unha honra que pensaran en min para nomearme comendador, e agradezo yo sempre ao Concello de Lalín e ao seu alcalde Pepe Crespo, que ademais é amigo, pois que se acordasen de min para esta distinción. Bueno, esas festas que tamén fan patria galega, non? Por suposto. A gastronomía en Galicia ten un potencial tremendo. Eu creo que nunca nos damos conta do tremendo potencial gastronómico que temos. Somos unha potencia incrível. Eu sempre poño o mesmo exemplo cando empezan a chegar os primeiros turistas aí na primavera e as entrevistas na Praza do Obradoiro, e lle din que é o que máis lle gusta de Galicia. Cando levan aquí 3 ou 4 días, por moi pouco din esta catedral que hai aquí detrás. O primeiro que responden é como se come e a gastronomía, non? Iso danos unha idea da potencia que ten a nosa gastronomía, é algo que nos identifica e que debemos evidentemente presumir e exhibir en calquera lugar onde nos atopemos. Pois Valentín García, secretario xeral da Lingua, graciñas, seguramente que nos vexamos pronto, preparando xa a segunda parte do Fala que Fala. Xa estivemos en 4 centros, quedan outros 4 centros, 2 por provincia, así visitamos de maneira equidistante todas as 4 provincias galegas, e ese fin de festa que anunciaremos na Cidade da Cultura, seguramente, se emulamos o que ocorreu o ano pasado, unha imaxe ben bonita da mocidade, da xuventude, presumindo de ser galegos e de falar galego. É un formato que nos está enriquecendo a nós tamén. Pois claro que sí, porque cando falamos de tecnoloxías, tamén hai que falar de comunicación, que en boa medida, no formato que vos facedes, tamén ten que ver con todo isto, non? Pois a xuventude agora mesmo cos podcast, coas formas de comunicarse en redes, con audios, evidentemente, pois temos que estar aí, non? Comunicar e falar. Cando temos un idioma asociado a un medio de comunicación que funciona e que lle gusta a xente nova, pois evidentemente temos que traballalo e que temos que potencialo e temos que facer moitísimas cousas de cada xente nova, porque nas mar dele está o futuro de moitas cousas, o da lingua tamén. Graciñas, Valentín, ata a próxima. Moitas grazas a vos.